O Sangoñedo vivirá este domingo ás 5 da tarde unha cita especial. Os de Óscar Méndez chegan ao derbi máis animosos e dende a directiva hai moita expectación ante a visita do Lemos. Este é o típico partido que, cando sale o calendario, pois xa estás mirando cando che coincide o partido. Son partidos máis, distes que durante a temporada 4 ou 5 partidos que hai que son moi importantes, e bueno, isto feito de tratarse dun derbi, pois ten algo especial, non? Para ambos equipos é importante a victoria e os chantadinos ven con interese esta cita. O Chantada está recuperando as sensacións de comenzo de temporada. O Lemos empezou, bueno, con dudas, pero na segunda volta está facendo unha segunda volta boa. E, bueno, o partido en principio, pois, é un partido pois, interesante, non? O feito de ser un derbi e pola cercanía, sabemos que de Monforte vai vir moita xente, eso, pois, o tempo tamén axuda, sabes? E, bueno, o Chantada este ano o inverno veo un pouco duro, non houve afluencia destes anos atrás, pero, bueno, achacámoslo a eso, non? O tempo. Non hai disculpas, sol radiante, un partido, pois, repito, interesante, e, bueno, esperemos que a xente acuda con masa, non? O Sangoñedo o domingo. Cada xogador importa, pero moitos terán posta a vista en Brais, o xogador que volve a casa como rival, pero que ten os brazos abertos da directiva. O Brais está no Lemos, pero é un rapaz que é de Chantada e, polo tanto, fixose neste club e ten as portas abertas para regresar cando el queira, vamos. Sempre que, bueno, as persoas responsables da parte deportiva, pois o consideren, non? O adestrador ofrece un punto de vista moi prudente ante o encontro entre a Sede e os de Monforte. As experiencias dos últimos anos aquí en Chantada no Sangoñedo e que o Lemos sempre saca algo positivo. Entón, bueno, depende de como se miren as cousas, o análisis pode ser moi diferente, non? O certo é que o partido vai a ser moi disputado e especialmente que, bueno, eles non queren perder o ritmo a competición, saben e son conscientes de que 9 puntos podería ser unha ventaxa casi definitiva, pero, bueno, nos aquí en Chantada non estamos pendientes deso. O que queremos é preparar ben o partido e logo que se den o resultado que se teña que dar, pero obviamente se chegamos na nosa mellor forma a este partido, tenemos moitísimas opcións de sacalo adiante, non? Animar aos socios e aos simpatizantes do Chantada que acudan en masa, sabes? Porque, bueno, é importante por rapaces que se sintan arroupados desde a grada e, bueno, desde o club pedimos eso, non?